Lousame investirá 146.000 euros do pós-2022 a melloras de camiños e espazos públicos. Ademais, destinará 165.000 a gasto corrente. O Pleno Municipal de Lousame aprobou por unanimidade a proposta da Alcaldía para o Plan Único de Concellos pós-2022, que ascende a 324.000 euros, así como 57.000 da achega extraordinaria para gastos sociais. Así, por un lado, levarás a cabo a mellora e acondicionamento do interior de Pousada por un importe de máis de 80.000 euros. Está o interior de Pousada, que é unha obra que temos que agradecer aos veciños a paciencia porque se ensanchou fai xa 2 ou 3 anos e están todavía sin acabar as obras. Había, hai instalacións eléctricas no medio da vía que o impedían para que autorizaran o traslado e se vai abordar ese interior para deixar xa solucionado ese tema e esa débeda cos veciños. Outras das obras que se aprobaron para a súa execución é a pavimentación interior de Camboño por 67.000 euros e será a primeira das 3 fases. Son pavimentacións en núcleos, en Camboño concretamente, que se vai facer en 3 fases, ao menos, porque o interior de Camboño é bastante extenso. Gustaríanos facelo todo dunha tirada, pero xa sabemos que hai que facelo según os recursos, non? Vamos a empezar pola que está xunta á igrexa, cos permisos de patrimonio, porque o núcleo de Camboño é un núcleo moi ben conservado, con elementos patrimoniais que hai que pedir eses permisos, e logo abordaremos en anos vindeiros a continuidade destas obras. Así mesmo, a alcaldesa Lousame informou de algunhas obras que estarán financiadas pola Xunta, como é a estrada de Porto Bravo Tállara. Temos outras obras como son que vai a financiar a Xunta, que son na subida á muralla por medio rural, van a contratar directamente da Consellería de Infraestructuras, que estivo aquí Etel Vázquez, a conselleira recentemente, o tramo que dúas actuacións, unha é na estrada Porto Bravo Tállara, a segunda fase, fixérase a primeira ata o Sanguiñal e ora é desde o Sanguiñal ata a carretera Noia Boiro. Outra suplir onde están o que repisou a carretera desde a súa construción inicial hasta agora, hai fundimentos que vanse bachear e nivelar todos eses fallos e a continuación botar unha capa de aglomerado que é a capa de rodadura que non levou no seu inicio. O Concello de Lousame destinará os 146.000 euros da achega provincial 2021 a obras. O Pleno aprobou tamén un plan complementario por importe de 191.000 euros que inclúe 4 actuacións de mellora de accesos e do interior de núcleos de poboación.